Había ganas de feira medieval e iso deixouse sentir na gran afluencia de visitantes que se achegaron a Tanoia esta fin de semana. Pasear polo casco vello supuxo un auténtico retorno á Idade Media, coas rúas engalanadas, os postos do mercado e os visitantes ataviados coas súas mellores galas para a ocasión. Eu creo que a xente tiña ganas de festa, xa levaba varios anos en festa e notase. A xente tiña ganas de festa, porque levamos 3 anos sin festa e a verdade é que sí, que a xente lle apetecía festa. Levamos desde onte sin parar. De feito, xa ves, compramos a tela para ir todos igual. Xa hai moitos anos, pero de verdade que este ano está moi bonito todo, preciosa. Destacou este ano a calidade dos espectáculos de rúa e dos torneos de cabaleiros que despertaron a emoción dos noieses máis afeccionados. A parte de que o cabalo é o meu animal favorito, pois é impresionante ver estas cousas despois de que 2 anos e medio foi a pandemia e por culpa deso non podemos ter festas como estas, pois a ver, tamén é emocionante. É emocionante, o fixeron genial. E gustoume moito e pareceme para os nenos unha idea genial facer isto. Estuvo moi interesante e ganou o noso color, o verde. O broche de ouro correu a cargo da obra de teatro Portus Apostoli e do espectáculo pirotécnico e musical Suar en Bataila.